Ola, amigas e amigos, estamos a xogar ás escondidas e tocoume a pandar a min. Teño que contar ata 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí vou. Onde se agocharía? Aquí non está. Aquí tampouco. ¡Parmi! ¡Ey! ¡Librastes todos! Só faltan Tatá e Chispa. Non se me poden escapar, senón me toca pandar outra vez. A ver se están por aquí. ¡Ey! Librastes tamén! ¡A pandas outra vez, Siena! 1, 2, 3, 4, 5, 6... Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. Seis irmáns máis un can. Os bolechas. O xogo das escondidas. A ver quen a panda. A miña madriña coceu un pantrigo, moletes redondos e bolos con figos. Carlos! Xa non apando! A miña madriña coceu un pantrigo, moletes redondos e bolos con figos. Tatá! Tata, xa non a panda. A miña madriña coceu un pantrigo, moletes redondos e bolos con figos. Chispa! A miña madriña coceu un pantrigo, moletes redondos e bolos con figos. Sonia! ¡Que sorte! A miña madriña coceu un pantrigo, moletes redondos e bolos con figos. Loli! A miña madriña coceu un pantrigo, moletes redondos e bolos con figos. Pandas ti, Braulio. Sempre me toca a mí. Empeza a contar, E non vale ver. Contate 60. Ate 60 é moito. Conto ate 20. Veña. Vale. A ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Aí vou. Onde estará? Ui, onde te agochaches, Pili? Non se pode dicir. Ui, vou dar unha volta. Por alá. ¡Ah! Tatá e Chispa! Estades descubertos! Por Tatá e por Chispa. Van a pandar eles. Vou dar outra voltiña por alá. Ainda quedan Carlos, Loli e Sonia. Hey, vos que facedes por aí? Xa vos descubrí, marchade para onde a Pili. Ui. Carlos ten que estar por aquí. Vexo as súas pegadas polo chan. Ai, o vai! Carmen! Libracheste por pouco. Ai. Van a pandar Tatá e Chispa. Ainda quedan Sonia e Loli. Vou por elas. Por Sonia! Non vale, descubrichesme porque espirrei. Non espirraras. Ai, non podía aguantar. Sonia, a pandas ti, por agora esa última. Só queda Loli. Vou dar outra volta por alá.
non vexo ningún rastro. Onde se agocharía? Aquí tampouco está. Onde estará? Vou ver por aquí. Tampouco está. Ai, pero onde estará? Non atopo a Loli. Ai, ai. Onde se agocharía? Buscaches detrás das árbores. Busquei, pero non está. Buscaches debaixo do mato. Busquei, pero tampouco está. Igual quedou dormida. Loli! Loli! Sae xa! Non imos estar todo o día esperando por ti. Loli! Non sexas pesada. Onde te agochaches? Ai! Cacheiro! Apando eu, que non aguanto máis esta porcallada. Estaba no caldeiro do lixo. Quieta, chica! Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio! Carlos e tamén Tata. Falta chiva, e tamén queréis xogar. Somos os